No último pleno, o equipo de goberno pechou o orzamento de 2017 cun remanente de tesourería para gastos xerais de algo máis de 213.000 euros. A alcaldesa Teresa Villaverde fixe un balance moi positivo destas contas, que segundo ela se executaron nun 86,04%. Durante a sesión plenaria, a rexedora fixo referencia tamén, tal e como se indica no informe de Secretaría de Intervención, a que durante o pasado ano se acadou un aforro neto positivo de preto 260.000 euros, cumpríndose cos obxectivos de estabilidade orzamentaria, a regra de gasto e un baixo nivel de endebedamento. Un aspecto este que, segundo ela, evidencia a boa xestión realizada polo goberno municipal durante o pasado ano. No pleno tamén se deu luz verde a 2 recoñecementos extraxudiciais de crédito para realizar o pagamento de facturas pendentes. Un deles, por un importe de algo máis de 15.000 euros, realizouse xa con cargo a este remanente de tesourería.